O Salón de Plenos acollía este pasado sábado o acto de sinatura do acordo para a posta en marcha do denominado Plan Reactiva Ribeira. A proposta foi asumida por parte dos grupos municipais do Partido Popular, Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego e Suma Ribeira. O partido Barbanza Independente foi a única formación con representación na corporación municipal que pola súa vontade quixo manterse fóra deste ambicioso proxecto, no que se sentan as bases da recuperación social e económica do municipio para tratar de contrarrestar os efectos da crise do COVID-19. Suma Ribeira comparece aquí hoxe para asinar este plan marco, asumindo, en coherencia co exposto, a necesidade de autoimpoñernos a obriga da utilización dunha especie de máscara cirúrxica política, esforzándonos para evitar que un alento político noso sin filtrar poda prexudicar a defensa da saúde social e económica de toda a Ribeira. O Grupo Municipal do BNG puxo por riba de todo o interés dos veciños e das veciñas. Por riba do noso interés político. O PSG-PSOE, coa firma deste Plan Marco Reactiva Ribeira, expresa o seu firme compromiso para reactivar economicamente a nosa cidade desde a cohesión social, a sustentabilidade ambiental, con especial énfase nos sectores máis afectados por esta crise, na convicción de contribuír como motor económico á recuperación económica da nosa comarca. Creo que con este plan marco damos o primer paso para superalo no eido social e económico. Moitos vano a padecer, pero polo menos vamos a intentar estar con eles, a axudalos, a parados, a ERTES, a empresas e a todos, en definitiva, que sufriron esta pandemia. A todos moitas gracias e espero realmente que se cumpla na súa integridade, ese é o noso compromiso, e para iso tamén espero o esforzo, o control dos que aquí estamos e dos que aí estades. O acto contou tamén coa asistencia de diversos axentes representativos da vida social e económica do municipio, como poden ser a Asociación de Empresarios, representantes das amas de casa, de Cáritas ou de ICE Renovación, entre outros.